tercera declinación abrangue sustantivos femeninos, masculinos e neutros. Os masculinos e femeninos presentan as mesmas terminacións que se corresponden coa columna que se mostra a continuación, mentres que os neutros teñen formas lixeramente distintas no nominativo, vocativo e acusativo, tanto singular como plural. Como se pode apreciar, algúns casos presentan dúas terminacións posibles. Saberemos cal elixir en función da terminación da palabra. Por exemplo, as palabras rematadas en oclusiva engaden a desinencia sigma, mentres que as rematadas en ro alongan a vogal. Xustamente, para declinar correctamente a terceira declinación, hai que engadir a desinencia correspondente a o grupo de palabras que se trate. En xeral, as diferenzas redúcense ao nominativo, vocativo e acusativo singular. No nominativo singular pode engadirse un sigma como desinencia ou alongar a última vogal da raíz. Así, se remata en épsilon, pasa a eta, ou de ómicron a omega. O vocativo singular pode aparecer igual ao nominativo ou sin desinencia. No acusativo singular, a desinencia pode ser un alfa, para raíces rematadas en consoante, ou un ni, para raíces rematadas en vogal. Compre sinalar que nos neutros, o singular carece de desinencia no nominativo, vocativo e acusativo. Pero como atopamos a raíz dunha palabra? O xenitivo singular que aparece nos dicionarios pode axudarnos. Quitándolle a desinencia os, obtemos a raíz, aínda que non funciona sempre, na maioría de casos sí. Por exemplo, co xenitivo estómatos sabemos que a raíz remata en tau, dental, polo que a súa declinación segue a regra da terceira declinación en dental. Empezaremos nesta mesma unidade a estudiar as distintas variantes da terceira declinación.